para min, a relación arquetípica na sociedade actual ten uns puntos así que anotei principais que serían o do reforzo intermitente, esta idea que dixo eu, cando empezas a ver que coñeces 3 ou 4 homes e desde o inicio funcionan con un reforzo intermitente. E isto eu xa o metería á violencia estructural, que neste caso eu vou dar a visión patriarcal, e logo virán 400.000 homes dicir, no, tolmen, vale, moi ben, pois dicidio. No segundo punto, puxen a evasión tanto do conflicto como a do compromiso. Ao final, ese arquetipo evitativo é un home que é pasivo no sostén do vínculo. A ambivalencia afectiva, estar presente na vida da outra persoa, pero dunha forma pasiva, dunha forma que non implica todo isto do coidado, o sostén e todo o demais. E logo ese rompemento líquido, onde os vínculos non se pechan, como tampouco parece que se abran, aparentemente, porque non se nomean, porque en romper con aquel cliché antigo pasamos a un novo cliché, que é a relación arquetípica que dixo eu, que ten unha forma, que é un cliché, é dicir, todo é así, sempre igual, mais non lle puxemos nome. O non poñerlle nome, esa ambivalencia, sí, xa permite este vínculo líquido que non ten un inicio e non ten un fin. Daquela, como funcionaría para min esta relación arquetípica de hoxe, non? Antes era un coñecémonos, non sei que, tal, e despois formalizamos, e despois casamos, e despois formamos unha familia, e ti, muller, poste aí á frente da túa casa e da túa familia, e xestionas todo, e xa estaría. Para min hoxe é no inicio, é un inicio moi intenso, moi de gran conexión, moi romántico, moito máis romántico que antes, aparentemente. Tería ese punto de onde entra a ambivalencia de fuxida, aí entra a ambivalencia, o reforzo intermitente, sí? E aquí entran os arquetipos. A persoa evitativa, o home, que arquetípicamente é evitativo, crea isto, e a muller, aí é onde se pon á frente dese vínculo e desa familia, voulle chamar, non? E dese fogar, ese fogar emocional. E ponse a sostelo. E logo crearías esta especie de limbo afectivo onde hai como unha conexión difusa. Mas é difusa porque aínda non a nomeamos. E sería aquela familia que antes era así, onde ela sostén e el vai e ven, vai traballar, gana os cartos para novar e ten as súas cousas e está tranquilo porque todo o demais está baixo control. E aquí, pois, pasa un pouco o mesmo. El está tranquilo porque ti estás aí. Desde ese arquetipo que sería ansioso, ti estás movéndote por soster iso, para que todo estea no seu lugar. E adaptándote, antes sería, se ven comer, a hora moi ben, e se non ven, manteñolle aquí a comida quente. Eu quería ir dar unha volta, pero, bueno, non podo, porque cando veña eu teño que quentarlle o caldo. E agora sería un pouco así, tamén, pero no terreo emocional. Agora el marchou e eu estou un pouco pendente de cando volva, sí? Non dixo eu, antes quentaba o caldo e agora, pois, estarei aquí cos afectos quentes, a ver que lle pasa. E aquí é a idea de estánnos falando e vémolo, e é case como unha especie de dogma, sí, onde nos están dicindo é que os homes son así, e ti tes que facer así e así, para que a ti che funcione a relación, porque os homes son evitativos,
por feridas e cousas que diste século XXI, e agora resulta que os homes non poidan resolver as súas feridas de infancia. É un cliché, é a nova relación patriarcal adaptada. Para darlle esa visión feminista, eu anoteino así. Se eles son evitativos e nós somos ansiosas, hai unha distribución desigual do poder afectivo. Mais eles siguen estando aí co control e o poder, eles deciden cando se achegan, cando marchan, cando nos vemos, cando non nos vemos, sí? E nós estamos máis como obxecto, exactamente igual que como suxeito. Estamos dispoñibles. Estamos aquí debaixo dese control que se impón desde esa ambivalencia evitativa. Coidados antes eran como máis físicos, máis de lavarlle a roupa, máis de facerlle a comida, máis de ter a casa limpa, a sociedade do benestar. E nese sentido, pois mira, agora paisano ten unha pota que cociña soa ou compra todo precociñado porque é fácil, ten unha destas cacharras que aspiran soas, ten lavadora, ten secadora, sí? A cama xa non se fai con 7 cobertores, que é estricarlle un nórdico, daquela un home pode ser moi funcional nese sentido. Mais nesta mudanza non se entrou a que eles collan esa responsabilidade afectiva sobre si mesmos. E esa recae en nós. Isto é a idea de patriarcado líquido. Que as mulleres co sostén emocional e eles desde ese control. É moito máis difícil de nomear. É como se fose máis sofisticado, non? Máis sofisticado é máis difícil de sinalar. Esa idea de que nós estamos sostendo a estructura emocional do patriarcado. E esta tamén comeza por ti nos teus vínculos. Para chegar a ser toda esa estructura emocional. E aquí é onde ti, como a muller, tes que desobedecer. Tes que desobedecer. E non é tanto, eu non vou coidar, mas eu si vou amar en liberdade. En liberdade quere dicir que eu son libre, que eu vou te coidar, mas cando isto non ven de volta, eu voume retirar. Eu non vou ser evitativa, mas non vou ser ansiosa. Eu vou estar nun equilibrio. Eu, ante a túa evitación, vou ser coherente e consecuente. Sí? Non vou estar esperando para te coidar. A muller é unha xestora do vínculo, como ansiosa, como estás aí, mirando a ver se ven, non ven, contestoume, non me contestou, voulle preguntar a que anda, hola desaparecido, cousas así. E el, desde a evitación, é aparentemente neutral, pero non hai nada neutral aí, porque é unha forma de exercer o poder. Aquí ao mellor encaixábanos a microfísica do poder de Foucault, así mirándoa tamén dunha forma un pouco sofisticada, como unha estructura patriarcal, pon aos homes a funcionar para esa estructura e a crear unhas dinámicas que son as correctas, que son estas. E aquí é onde che van a decir, é o normal, non debemos explicacións, somos libres, e a nós, como ansiosas, colócanos, eu son libre de esperar, son libre de poñerme nas aplicacións de citas e ter sexo casual, porque sí, porque son unha muller moi liberada, e aquí habería que sempre pensar, cada unha en si, estou sendo liberada ou estou sendo liberal? A pregunta queda aí, cada unha que pense, non? A sociedade patriarcal mudou o guión, adaptou-no. Aquel mesmo guión está adaptado e repartiu os papéis. E sigue sendo o mesmo.
Só que agora, en vez de quentar o caldo, quentamos os afectos. Só que agora, en vez de estar atendendo a casa, estamos atendendo todo ese entramado emocional, ¿sí? Que é esta idea de mercado dos afectos que falo eu, non? Eu agora xa son máis útil socialmente, porque por un lado sosteñome soa económicamente, e isto de sosterme soa económicamente, na outra cara, cando lle das a volta a ese papel, está o eu son produtora para o sistema capitalista, co cal son libre, e tería tamén esa idea de que sosteño distintos vínculos, sí? Antes, por exemplo, non existía esa amizade entre homes e mulleres, pero eu hoxe xa sí. Eu hoxe sosteño os meus amigos, os homes da familia, isto sempre foi así, e ademais vou nun camiño afectivo onde cada vez un paisano que me elixe, porque eu son elixible, ponse aí a chupar do bote, que dirían, dos meus afectos. Sen negar que existe un problema de apego que pode ter unhas poucas persoas que non resolveron unha ferida de infancia, o feito de que se este falando tanto e de que se nos este na rede dando unhas instruccións de como facer funcionar un vínculo cunha persoa evitativa, esconde unha estructura emocional que é patriarcal. Un mercado dos afectos que non se diferenza tanto do antes, onde nós somos obxecto, onde a nós se nos vai usar, tanto físicamente, porque esta idea do que digo eu, do sexo, de poñerme nas aplicacións de citas para que ti me elixas, para que todo isto, pero sobre todo vaise nos usar emocionalmente. Avanzou o patriarcado nese sentido que é visible de o que digo sempre, non? De facer a cama, de ser un ser funcional, mas os homes non se puxeron en liña a nivel emocional. Nós, como mulleres, debemos desobedecer, non soster emocionalmente todo ese entramado e debemos sinalar a trampa. E eles, como homes, por outro lado, teñen que poñer na balanza o meu privilexio individual, porque isto nace do individualismo, de ter mulleres aí a dispor de min, ou beneficiar un sistema, porque, a ver, meu amigo, non me podes vir falar de Marx todas as túas cousas e logo ser totalmente activo na defensa do capitalismo. E falo desde ese capitalismo emocional hoxe, non? No que ti vas seguir sendo produtor sen facer un traballo de autorreflexión e de responsabilizarte individualmente de que eses comportamentos teus nos vínculos afectivos son estructurais. Non és libre, non és un home especial diferente a todos, nin moderno, nin nada que lle pareza, porque estás adaptando un cliché patriarcal. O que ti ofreces non é nada especial. Nin máis nin menos que o que che dixo o sistema que tes que ser. E pensalo así, claro. A min pareceme moi interesante. Eu levo máis dun ano pensando, non? En todas estas cousas que vexo na rede como estásme falando a min dos meus vínculos, pero estás falando para millóns de persoas e ti tes toda esta... Eu a veces entro a ler comentarios logo, se tantas persoas se atopan exactamente co mesmo
nos seus vínculos afectivos heterosexuais, estou falando, para poñelo no contexto feminista, non? Daquela estamos falando de algo estructural. A min non me estás dicindo nada que me pasou a min que non lle pasou a todo o mundo. A min pasoume, pero resulta que lle pasa a todas, e daquela de que estamos falando.